todos e todas, benvidos a este concerto, o último concerto deste ano, 2018, que é o Unión Musical de Valladares cerra así a súa actividade cultural deste ano. Agradecemos e saludamos a presencia de don Manuel Pérez e familia, que está aquí por un motivo especial, de todos coñecido, ex-alcalde do Concello de Vigo. Saludamos tamén a Diego Gago, Elena, por Partido Popular, e a Uxía Blanco en representación de María e Uxía Blanco en representación de Alcaldía. Estamos tamén pendentes de que Chiqui nos avisou de que iba a chegar un poquinho tarde Carlos López Fon en representación da Diputación Provincial. E, bueno, vamos a iniciar o concerto precisamente con un paso doble, que xa é un pouco o motivo de que, bueno, o motivo principal de que Manuel Pérez esteamos aquí con nós. Manolo Pérez, paso doble de José Iglesias Río. Iniciamos. Cariño, esta demostración de afecto, Pepe, Antonio, no que exageraste un poquinho. Hai moito tempo, como tú dices, que nos conocemos, que somos amigos. Eu penso que non teño ningún merecemento especial. O que pasa é que a amistad sempre é exagerada. Na amistad, os amigos falamos ben, exageramos as súas virtudes, ainda que sean pequeninas. Por eso, cando a mí me decías temos unha deuda de gratitude contigo, eu decía que sempre, non hai ninguna deuda de gratitude porque eu non fixen máis o que debía de facer. Se era unha axuda porque quería ir a Valencia a un certamen. O lógico é que a mellor banda de España, que é a banda de Valladares, recibise maior subvención, pero iso non é máis que aplicar un principio de justicia distributiva, é un principio de proporcionalidade. Actualmente é un dos integrantes do colectivo instrumental Placa Baixo, ensemble de nova creación con medios electrónicos das Illas Baleares. Ademais, traballa habitualmente na creación de nova música realizando estreos de obras de compositores como Eduardo Soutullo, Ángel Caraldo ou Nani García. Tamén participa como solista coa Orquesta Sinfónica do Conservatorio Superior de les Illes Baleares e coa Orquesta de Cámara do Conservatorio Superior de les Illes Baleares. Colaborou con distintas agrupacións como a Felsine Saxofón Orquesta ou Mallorca Saxofón Ensemble. Ademais, actuou en diferentes lugares da xeografía de países como España, Portugal, Finlandia, Francia ou Suiza. Actualmente compaxina a súa labor como docente no Conservatorio Superior de les Illes Baleares coa súa actividade concertista e a grabación do seu primer CD en solitario. Como vedes, despois desta gran trayectoria para a Banda Unión Musical de Valladares, é un auténtico prazer e toda unha sorte poder contar esta noite coa súa presencia aquí. Sen máis, deixamos coa Banda Unión Musical de Valladares interpretando Pequena Zarda para saxofón e banda de Iturralde.
coñecía que eu estou completamente emocionada. É que me caían as guaguas. É que foi impresionante. É que Manolo Pérez, de verdad, pero que paso doble? E o que ti fixeches aquí tamén tes un motivo doble. Estou moi contenta por ti. Estou moi contenta por que facedes vos. Pero que fixestes? Pero vedes que cantidad de rapaces, de rapazas, de xóvenes. Eu cando venho aquí alucino, de verdad. Hai xente novinha tocando xa. Pero que isto, de verdad, aquí en Valladares é que é increíble. A unión musical de Valladares que collen os rapaces desde pequeniños xa para que empecen a xogar coa música e que non saben o que está dando. Porque non é que aprendan a tocar un instrumento, non. É que abre a mente e o corazón, é que a música vai nos acompañar sempre, vai ser un valor inmenso que teñen dentro que vai dar forza para tantas e tantas cousas na vida.